Sabías que ata un 80% das especies mariñas pode verse afectado pola sobreexplotación pesqueira e o aumento da temperatura do mar durante este século? O cambio climático xa se deixa notar de forma importante nos océanos. Un exemplo: se aumenta a temperatura da auga, moitas especies móvense a zonas máis frías, máis preto dos polos ou a maior profundidade. No Centro de Investigación Mariña da Universidade de Vigo buscan solucións para adaptarse aos cambios radicais que están por vir na pesca industrial e artesanal en todo o mundo. O noso proxecto CLOC estuda os impactos do cambio climático nas especies mariñas e as implicacións que ten o cambio climático a hora de adaptar a pesca. Unha das especies que estudiamos, por exemplo, é o bacallau e como se está desplazando cara a augas máis ao norte, tendo non só implicacións ecolóxicas, senón tamén tendo implicacións a nivel social, económico e nas políticas internacionais de pesca. E é que esta investigación demostrou que en moitos casos existen barreiras institucionais para que os pescadores poidan adaptarse á realidade do cambio climático. Por iso o equipo traballa no deseño de novas políticas de conservación e de pesca sostible ante este escenario tan incerto. Nestes momentos, o equipo está formado por 8 persoas, pero con vistas a amplialas. Dende Future Oceans Lab queremos traballar dunha maneira internacional en ciencia, por iso traballamos con diferentes expertos, entre eles con expertos da Universidade de California, Santa Bárbara, no deseño dun catálogo de áreas marinas protegidas que teñan en conta os impactos do cambio climático. O proxecto iniciouse no 2016, grazas ao financiamento do Consello Europeo de Investigación. A bolsa conseguida por Elena Ojea no programa Starting Grants, que distingue os investigadores máis prometedores da Unión Europea, permitiu crear o Future Oceans Lab no centro.